Moi bons días a todos e a todas, veciñas e veciños do Grove. Comparecemos hoxe novamente para trasladar a todos vostedes a información, as instruccións, as medidas, as accións que desde o Goberno do Grove estamos levando a cabo desde a última comparecencia. Acompáñame hoxe tamén aos compañeiros de Goberno, Pilar Galiñanes, concelleira de Educación, que vai falar das medidas e das accións que se están tomando na súa área, e Javier Caneda, concelleiro de Sanidade, que tamén nos vai a trasladar información do ámbito sanitario, preventivo e de hixiene que se está tomando aquí no Concello de Grove. Antes de darlle paso a eles dous e despois tamén facer un breve balance de todas estas actuacións que estamos levando durante todos estes días, quería facer unha pequena balance, un pequeno fotografía de como está a día de hoxe a situación. Si fai 7 días, cando comparecíamos igual aquí, en este mismo medio, en Galicia había 2.322 infectados, hoxe, solamente 7 días despois, hai 5.219. Tense multiplicado máis que por 2 a cifra de infectados. E, lamentablemente, tamén, se o sábado pasado había 50 falecidos en Galicia, hoxe temos que lamentar 186 víctimas mortais polo coronavirus en Galicia, é dicir, un 3,7% máis, multiplicar 3,7 os falecementos. Certo é que hai moitos máis sanados, que suman xa 435. Ofrezo estes datos para que sexamos todos conscientes da evolución do coronavirus en Galicia, polo tanto en Pontevedra e tamén aquí no Grove, da importancia que teñen os próximos días aquí en Galicia respecto ao coronavirus. Nós pensamos, e así nos lo traslada tamén a Xunta de Galicia, que estamos ante os días críticos en Galicia en base á evolución que está tendo toda a evolución dos infectados e a expansión do coronavirus en Galicia e, polo tanto, no Grove. Certo é que en Galicia a letalidade é menor que en outros sitios, certo é que o número de persoas curadas está incrementando e, polo tanto, son boas noticias. Si fai 7 días aquí no Grove había 5 positivos certificados, e aínda que onte demos a noticia de que había 11, agora Javier, o meu compañeiro, aclarará un pouco a situación, podemos decir que sí confirmados hai 10 confirmados e outro que está en proceso de confirmación. Pero, como digo, o meu compañeiro ampliará un pouco máis esa noticia. Así, pois, despois desta breve introdución, lembrándollles a todos da importancia que ten o confinamento, a importancia que ten respetar o estado de alarma, de respetar as medidas que se están sendo impostas, e tendo ademais moi presente que en Galicia a evolución está crecendo en estes 7 últimos días, pasolles a dar a palabra aos meus compañeiros, como decía antes, Pilar Galiñanes e Javier Caneda. Primeiro falará Pilar Galiñanes e despois o meu compañeiro Javier Caneda no ámbito deles, e eu retomarei un pouco a comunicación para explicarlles e darlles información das medidas que estamos tomando en outras áreas do Goberno e, ademais, de como se poden poñer en contacto se así fora necesario e así o necesitan. Reiterar, lembrarlles que o Goberno do Grove estamos a súa enteira disposición para intentar axudarlles en todo o posible. Estamos para tomar decisións, para adoptar as medidas necesarias, pero principalmente para colaborar e para ofrecer servicio público a todos os veciños e veciñas do Grove que así o necesiten. Así, sin máis, pois, cedo ahora a palabra a miña compañeira, Pilar Galiñanes, que vai a facer un esbozo, unha explicación das medidas que durante estes días, de xeito moi importante, se están tomando no ámbito da educación aquí no Grove. Así que, con todos vostedes, ahora a miña compañeira Pilar Galiñanes. Bos días a todos. Primeiro de nada, pois, como sabemos, dende o pasado día 14, todos os rapaces de todos os ciclos educativos están facendo clase dende a casa. E, entón, eu quixera facer un recoñecemento a todos esos docentes
que de unha hora para outra adaptaron todos o seu currículo e a súa maneira de traballar para facer que os rapaces poidan seguir o curso da mellor maneira posible. E, como non, a todos os pais que nos convertemos un pouco en mestres deses rapaces e estamos facendo todos un curso acelerado de TICs e de unha chea de novidades que estamos facendo na casa para que eles poidan seguir o curso e, sobre todo, dende as AMPAs e moitos pais que se están unindo e facendo unha rede para que os rapaces poidan compartir materia e, sobre todo, estar en contacto uns cos outros. Dende o Concello creemos que é moi importante que todos os servicios básicos estén cubertos, estamos intentando cubrir os servicios básicos de toda a poboación e os rapaces en este momento teñen un servizo que teñen que cubrir, que é o poder estudar dende a casa. Para facilitarlles o poder estar estudiando dende a casa e poder seguir as materias, puxemos en marcha un sistema de empréstito de portátiles ou tablets. Ata o de agora temos cedidas en préstamo 12 dispositivos, temos unha lista de agarda de outras 10 familias que estamos intentando conseguirlles dispositivos a todos eles a través do Concello, en colaboración cos centros educativos e, sobre todo, cos institutos, que a Xunta puxo a disposición deles un número, a verdade, que moi limitado de unidades, 3 por centro, parece que lles van a dar, e, bueno, estamos intentando facer unha colaboración con eles para poder chegar a todos os rapaces que teñan problemas. Así mesmo, estamos traballando para poder acercarlles ou cederlles rede de wifi ou de internet a todos os rapaces, familias que non o teñen en este momento, e, bueno, é un traballo que estamos a facer para intentar que todos poidan seguir as clases. Así mesmo, ante o ter que facer os traballos na casa, detectamos que moita xente se vía limitado en recursos informáticos, papel, impresoras, e non tiñan moi ben como seguir facendo o traballo, e agora que está todo pechado, dende o Concello ofrecemos servicio de repografía a todas as familias que o precisen para poder acceder a este servicio. Chamádesme o meu número, 607 540 271, durante todo o día, ou enviades un correo electrónico a pilar.galinanes@concellodogrove.es, donde a cada familia se lle explicará o sistema para acceder tanto a un portátil ou unha tablet como o servicio de fotocopias ou de material que precisen. Así mesmo, informo-vos que creo que os posibles usuarios ou a posible xente que pode beneficiarse está toda informada, pero os comedores escolares que dependen da Xunta de Galicia, aqueles beneficiarios de axudas durante o curso escolar, a Xunta ofrécelle agora tamén unha pequena axuda económica para os menús en días lectivos, pero dende a casa. Entonces, para que todos os que poidan ser beneficiarios, en este caso serían os beneficiarios de axudas no CEIP Cominiño, que é o comedor que depende da Xunta de Galicia, pois que accedan a estas axudas. Están publicadas na páxina web do Concello, se non me equivoco, témolas publicadas, pero no centro tamén as teñen publicadas. As AMPAs están facendo de ponte para que todos vos enteredes, pero se alguén non lle chegou a información, que a pida para poder acceder a estas axudas. Os rapaces que estaban sendo beneficiarios de becas de comedor a través do Concello do Grove están sendo atendidos por servicios sociais. E, bueno, nada máis, que vos poñades en contacto co meu número de teléfono ou no meu email para solucionar todos estes problemas que poidamos ter. E quixera acabar recoñecendo hoxe os rapaces, desde os máis pequenos aos máis grandes, que se adaptaron moi ben, pero, sobre todo, hoxe quixera facer un recoñecemento aos adolescentes, esa franxa de idade que vai dos 12 aos 18, na que para eles están nunha idade en que os amigos e as parellas son moitísimo máis importantes que a familia e se viron de repente confinados na casa. Entonces quixera pedirvos aos pais que teñades un buquiño de paciencia, pero, sobre todo, que así como os animamos a que se conecten co cole, animadios tamén as que teñan conexión social cos amigos,
que a saúde mental en estes momentos pois tamén é moi importante. Gracias. Bos días, vamos a ver, eu polo meu cargo e pola miña responsabilidade teño que dar unha serie de datos un pouco máis técnicos. Vamos a empezar por dar primeiro a situación sanitaria neste momento no Grove, aínda que se fala dun 11º posible positivo, aínda non o temos confirmado. Os datos a día de onte, a mediodía, eran de 10 positivos, dos cais 6 están hospitalizados e 4 no seu domicilio, 7 deles superan os 70 anos e 3 son menores dos 70 anos, 6 homes, 4 mulleres. Eses eran os datos de onte ás 12:30 da mañán e que probablemente non poidan ser actualizados oficialmente hasta o próximo luns, pois porque ahora mesmo non temos capacidade de poder pedir eses datos máis actualizados á xerencia nin a quen os ten neste momento. Con respecto ás persoas que están nos seus domicilios, están sendo chamadas telefónicamente e vendo como está a súa situación tanto desde o Centro de Saúde como desde o Hospital de Montecelo en Pontevedra. Mesmo así, se algún deles ten dúbidas de como ten que ser as súas entradas e saídas da habitación, como ten que ser a súa convivencia coas persoas coas que conviven, desde a propia páxina web do Sergas hai protocolos de como se debe actuar tanto a nivel do paciente como a nivel das persoas que conviven con el e que, se non lle foron entregadas polo persoal médico, porque foron diagnosticadas xa vía telefónica, etc., pódense descargar directamente desa páxina web ou, se non poidesen, poden pedírnoslas a nos directamente desde o Servicio de Urxencias. É moi importante seguir estes protocolos, sobre todo para evitar o contagio dentro da propia familia, dentro da propio domicilio. Tamén, se tivesen calquer tipo de problema a nivel de conseguir alimentos ou calquer produto de primeira necesidade, pódense poñer en contacto co Servicio de Urxencias e ali prestaráselle a axuda que necesiten. En canto a novedades dentro das medidas de protección que se están facendo desde aquí, desde Pobo, falar, pois, probablemente xa todo o mundo coñece que hai un grupo de persoas que están facendo máscaras faciais ou pantallas de protección en 3D. Desde o Concello está prestando axuda tanto a nivel do que é a distribución destas máscaras como a nivel da compra de material que neste momento empeza a escasear, pero que, bueno, conseguimos poder proporcionarlo. Hai 3 persoas fabricándoas e esas máscaras estánse distribuindo entre persoal sanitario e persoal que ten unha atención ao público moi próxima e con probabilidade de estar enferma, como pode ser as persoas que traballan nas farmacias e tamén as auxiliares de atención a domicilio, que ainda onte, por exemplo, se lle proporcionaron 29, unha para cada unha delas, para prestar unha atención máis segura a esas persoas máis vulnerables ás que atenden. Sabemos que tamén hai dúbidas con respecto a que criterios están seguindo ou por que unhas persoas se lle fan test de coronavirus e a outras non. Precisamente por eso, a parte das medidas de prevención que xa publicamos desde o Concello e que é importantísimo que se sigan mantendo, pois non nos cansaremos de repetir, o distanciamento social, o lavado de mans, o toser ou esberrar nos codos, os coidados a nivel de como facer a compra, todo eso que xa se escribeu e xa se deixou por escrito nas páxinas do Concello e nas redes sociais, atender tamén a que se fai con estes produtos cando se chega á casa, que tamén se escribeu, pero é importante resaltalo, que cando chegamos á casa coas cousas que compramos, sempre que se poida ter á man por exemplo, un líquido
con lexivio 5% para pasar ben con un pano ou ben con un spray, porque tamén eses produtos que nos compramos, se foron tocados por outras persoas que non gardaron as medidas de seguridade que nos estamos propoñendo, poderían estar contaminados na súa superficie, ou que son produtos que poidan ser lavados, como as frutas e as verduras, lavalos antes de consumilos, etc. Bueno, pois tamén probablemente hoxe pola tarde se porá a disposición de toda a veciñanza un papel que nos explicará cales son os criterios que desde o Sergas, desde a Concellería de Sanidade, desde a Xunta de Galicia, se están utilizando para decidir que persoas teñen que facer os test do coronavirus e que persoas pois, non é en principio necesario. Por facer así un pequeno resumo, pois, lóxicamente todas as persoas ingresadas con patoloxía máis grave, patoloxía respiratoria grave, a todas esas persoas faise o test do coronavirus, a todas as persoas que teñan sintomatoloxía leve ou máis grave, que sean persoal sanitario ou persoal de seguridade, como Guardia Civil, Policía Local, tamén se lles fai, e despois das persoas que teñen sintomatoloxía leve, a algunha xente está no protocolo facer e outras non. A cales sí e a cales non? Pois, en principio, as persoas que teñen indicación de facer estes test son persoas que, aparte de ter sintomatoloxía compatible con esta infección por coronavirus, pero que non teñan dificultade respiratoria, teñan outros factores de risco, pois como pode ser enfermedades crónicas, diabetes, hipertensión, etc., ou ser embarazadas. Podemos ver todo eso na folla que vamos a dar hoxe pola tarde. Todos estes protocolos vanse actualizando. O último que temos é do día 24 deste mes, co cal probablemente algunhas das cousas do próximo protocolo que aparezcan pois mudarán. Por exemplo, nesa folla que vamos a presentar hoxe pola tarde, fálase tamén de ter tido contacto con zonas de risco. Hoxe en día, lamentablemente, todas as zonas de España son zonas de risco, e a propia Galicia xa é tamén unha zona de risco pola cantidad de contagios que temos, co cal eso será actualizado próximamente. Aparte deso, temos que pensar que agora mesmo, se todo o mundo mantén ben as medidas de confinamento, hai dous puntos críticos para a posibilidade de contagio. Un deles é as salidas para os nosos traballos e outra é as saídas para ir a facer a compra destes alimentos de primeira necesidade. Dentro da primeira, pois xa tomamos a precaución de tratar de ensinar a xente que é o que ten que facer cando vai ao supermercado. Nas medidas que se están tomando das empresas, constanos que nas empresas do Grove que teñen maior número de traballadores estánse tomando medidas como poden ser a higiene de mans con xeles hidroalcohólicos, proporcionarlles mascarillas, non permitirlles que a mudanza de roupa sexa nos vestiarios da empresa, sino que xa vayan coa roupa de traballo para ali, pero é bo insistir en guardar todas estas medidas o máis rigurosamente posible, porque son puntos de concentración de moita xente, algunhas das empresas de aquí, pois con máis de 300 persoas traballando. Neste momento, porque agora a xente que se pregunte por que non se fan os test masivamente, pois, lóxicamente, non se poden facer os test masivamente porque non hai existencias. Entonces, desgraciadamente, temos que pensar que é un momento de alarma, é un momento que todos os países de Europa, todas as comunidades de España e prácticamente en todo o mundo hai escasez de material, e chegamos a un punto pola extensión da epidemia, donde en vez de unha medicina baseada na evidencia, pois témonos que ceñir máis a unha medicina baseada nas existencias. Lóxicamente, non habendo existencias, hai que priorizar o uso dos test, e esa priorización tense que facer tentando protexer primeiro o persoal máis necesario, deixamos necesario entre comillas, pero sí máis necesario que a quen nos está atendendo, e despois as persoas que poderán ser máis vulnerables. Neste momento non teño ningún dato máis para ofrecer, e o único é seguir recomendándolles que continúen a tomar as medidas que se recomendaron desde un primeiro momento,
e non relaxarse nestas medidas por moito que vexamos nos próximos días, que esa famosa curva de contagios empeza a reducirse, que a cantidade de persoas que infelizmente xa teñen falecido empeza a reducirse, porque eso non quere decir que xa non hai virus. O virus vai seguir estando aí, co cal, canto máis e mellor levemos a cabo todas estas medidas, máis posibilidade teremos de controlar ben a epidemia hasta o momento de chegada ou ben dun tratamento efectivo ou ben dunha vacuna efectiva na que xa se está traballando e polo que parece, polo que estamos lendo últimamente nas informacións, tanto a nivel de medios de información como en prensa máis especializada e científica, parece que xa está habendo primeiros resultados, polo menos a nivel do que son as probas en animais, esperanzadores, que eso non quere decir que pasado mañá vamos a ter unha vacuna, non é eso o que non sabemos que vai a pasar, porque ainda habría que primeiro experimentar, facer os experimentos finales dos animais, e vendo se son efectivos, ainda habría que facer os experimentos en humanos, co cal ainda vai un pouco para largo. Esperemos que non sea moi largo, esperemos que no outono puderamos ter, como se chama, xa unha vacuna por subese unha segunda onda, pero neste momento o que falan para ser cautos na maioría das comunidades científicas é dun prazo de 1 ano. Esperemos que non sexa así, que os prazos sexan máis optimistas e que para o outono xa teñamos unha vacuna efectiva. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pois, como acaban de escoitar, estas son as medidas, as accións que, reitero, estamos tomando desde a Consellería de Educación para aportar, suministrar a todas as persoas, familias, pero principalmente estudantes que así o necesiten, os medios tecnolóxicos e incluso os medios materiais, dende folios, impresión, fotocopias, tablets ou portátiles. É certo que neste sentido xa, como acaba de dicir Pilar Galiñanes, temos entregado varios dispositivos, pero temos lista de espera e estamos intentando conseguir máis desde as propias dependencias do Concello de Grove, desde a área de cultura e outras áreas que estamos aportando PCs ou portátiles que ahora mesmo non se están utilizando e os poñemos a disposición das familias. O que sí, insisto e reitero, é que sexan familias e unidades familiares que realmente o necesiten, porque iso é moi importante para poder suministrar a quen realmente o necesita e, polo tanto, non que todos podamos estar ahora pedindo estes medios. E, como acaba de dicir Javier Caneda, insistir nas medidas de higiene, sanitarias e de prevención, que a día de hoxe son as mellores medidas que podemos adoptar para que esta pandemia non se siga estendendo. Se me permiten agora, e moi brevemente, quero facer tamén un pequeno resumo do que estamos facendo en outras áreas. En primeiro delas, desde a área de limpeza, desinfección, decirles que estamos con toda a plantilla de operarios traballando desde este luns. A semana pasada falábamos de que estábamos facendo máis fincapé nas áreas onde agora se concentraba a xente, que era en torno aos establecementos que están abertos, mercado, supermercados, farmacias, aqueles establecementos que por lei e por estado de alarma poden estar abertos, pero desde este luns xa ampliamos a desinfección a todas as rúas do Grove, a todos os barrios do Grove, tanto no casco urbano como no rural. Polo tanto, a día de hoxe, todos os medios do Concello de Grove na limpeza están encamiñados a limpar e desinfectar todas as rúas do Grove. Para elo temos un camión baldeador, temos 4 operarios que todos os días van coas mochilas sulfatadoras, e temos o apoio dos peóns, dos traballadores de emerxencias que colaboran con nós tamén en esa desinfección, de tal xeito que, como dicía, todas as rúas, desde as máis amplas ás máis estreitas, están sendo desinfectadas. Diariamente desinfectamos 692 colectores, 650 de carga lateral e traseira e 42 dos que son de porta a porta. Por tanto, todos os colectores están sendo desinfectados diariamente. 270 papeleras diariamente están sendo desinfectadas por estes operarios tamén, e isto significa un consumo de 11.000 litros diarios, 11.000 litros cada día de desinfectante na vila do Grove, tanto como no casco urbano, tanto nos barrios, tanto no rural. É dicir, toda a disposición que temos na limpeza a día de hoxe está volcada á desinfección de rúas, de espacios públicos e, polo tanto, colaborar nesta medida preventiva de limpeza e higiene.
A partir de aí tamén outra área que está tendo unha carga de traballo moi importante durante estes días de confinamento e de estado de alarma é a área de asuntos sociais. O primeiro que quero destacar en esta área é a solidaridade impresionante, desbordante dos veciños e veciñas do Grove. Creo que nunca vamos a poder agradecer de un xeito xusto a solidaridade de todos os nosos veciños e cando se trata de colaborar, de participar e de ofrecer axuda aos demais, o Grove é un exemplo a seguir. Polo tanto, todos temos que sentirnos moi orgullosos desta vila, da ciudadanía deste pobo. Decir en ese sentido que en asuntos sociales estamos traballando primeiro en asistencia a domicilio. Seguimos mantendo auxiliares de asistencia doméstica a familias que o necesitan e que xa viñan reclamando este servicio, asistencia doméstica, asistencia a domicilio. Ademais, a través de 25 voluntarios que están traballando de un xeito desinteresado e de forma exemplar, estamos atendendo a 13 unidades familiares. Aquí o que estamos facendo principalmente é axudarlles na compra de alimentos, de produtos de primeira necesidade e medicamentos. Son principalmente familias, persoas, 13, que non teñen a posibilidade de desplazarse, polo tanto, se lle está facendo este traballo a través dos 25 voluntarios que conforma a rede actualmente municipal. Como poden comprobar, hai máis voluntarios que persoas que piden este auxilio, pero estamos dando esta axuda. Estamos, ademais, desde o Concello, financiando vales de compra en supermercados. A día de hoxe levamos 30 vales de compra con un coste de en torno aos 1.000 euros que financia o 100% o Concello do Grove, e estos van dirixidos a aquelas unidades familiares, a aquelas persoas que por dificultades económicas pois non poden ahora mismo dispoñer de cartos de economía para poder ir aos supermercados. Pois o Concello do Grove lle estamos dando vales, como digo, a día de hoxe van consumidos 30 por un importe de 1.000 euros, e que lle estamos ofrecendo a todo aquel que o necesite. Como ben poden ver agora, pois no marxe inferior teñen os teléfonos de contacto que reitero e insisto, por favor, chamen a estes teléfonos. O Concello temos a día de hoxe certa capacidade de disponibilidade material e económica para axudar a quen realmente o necesite. E quero suliñar o de realmente. Non é un servicio de mensaxería, non é un servicio para todos, é un servicio de emerxencia social a aquelas unidades familiares, a aquelas persoas que pola súa situación, que todos lóxicamente podemos entender, o realmente necesitan, e o Concello do Grove non vai deixar tirado a ninguén en este sentido. Así pois, por favor, utilicen eses teléfonos. Continúo, estamos pagando tamén o aluguer de unha familia que así non lo reclamou porque os recursos non lle daban, e onte mesmo temos outra familia que está solicitando tamén unha axuda económica tanto para a compra de alimentos como para o pago do aluguer, na medida, como decía antes, que poidamos, e sempre, claro que sí, con un pequeno informe de asuntos sociales, porque temos que constatar que esa unidade si realmente necesita esta axuda económica. Non é un servicio xeral para todo o mundo, é para quen realmente o necesita, pero estamos facendo. E outro traballo que estamos facendo, sobre todo esta semana, asuntos sociales en colaboración con emerxencias, é o reparto de alimentos. E aquí me quero parar un momento para agradecer en mayúsculas os donativos que hotéis, restaurantes, almacéns, empresarios e persoas individuales están facendo. Temos feito un acopio de alimentos que ahora mesmo están centralizados na base de emerxencias, que son os encargados de facer o reparto, que desde logo é de agradecer con mayúsculas, desde aporte directo de produto hasta aportes económicos, como algún empresario ten feito, de 1.000 euros para a compra de alimentos. Todo isto se xestiona a través de asuntos sociales coa coordinación de emerxencias, e estamos esta semana facilitando alimentos a todas aquelas familias que así o necesitan. A verdade que é agradecer enormemente estes donativos que empresarios, hosteleros, restauradores, empresarios autónomos están facendo aos servicios para poder repartir. Agradecer infinitamente aos voluntarios, voluntarias, 40, que durante todo este tempo fixeron mascarillas domésticas, máis de 1.000,
máis de 1000 que ahora mismo xa paralizamos porque temos un stock que ahora trasladarei aos datos de emerxencias, e que ahora mismo tamén se están complementando co que dicía Javier, con estes makers que están facendo estas mascarillas pantalla que ahora mismo tamén están empezando a ser repartidas, cos cuales estamos colaborando económicamente desde a Consellería de Sanidade de Javier Caneda, colaborando para a compra de material, bobinas de material para facilitar estes makers, os 3 que falaba Javier que temos no Grove, nós lle facilitamos, costeamos ese material e eles fabrican esas mascarillas pantallas protectoras que a verdad que son moi necesarias e que nos están facilitando moito ese traballo e que despois Emerxencias, coordinado coa Consellería de Sanidade de Javier Caneda, pois reparte. O que pido neste área, e a continuación xa volvo a facer un resumen de outras áreas, insisto, Asuntos Sociales está a disponibilidade de todos os veciños e veciñas do Grove, pero quero recalcar, aludir á responsabilidade individual. Todos podemos chamar, pero, por favor, chamemos os que realmente os necesitan, os que están nunha situación difícil, complicada, porque non é un servicio para a ciudadanía en xeral. Aquí temos que ser solidarios, que o estamos sendo, e, de feito, no Grove, de xeito exemplar. Por outro lado, tamén, como decía antes, desde a área de Cultura, a Consellería de Economía e Uteda e as traballadoras están poñendo a disposición os portátiles, PCs, ademais, Galicia Lé, pois unha app que poden baixar e que poden entrar nas redes sociales de Cultura do Grove e ali lle facilitarán os datos para baixar esta app que lles permitirá acceder a libros, a películas en streaming e, polo tanto, facilitar esta labor de cultura. Desde Emerxencias, aquí tamén quero facer un fincapé, un agradecemento aos traballadores, operarios, coordinadores de emerxencias que están facendo a labor fundamental, que fan de coordinación, de reparto, de limpeza no Concello. Todas as accións están centralizadas en Emerxencias porque son os que o teñen que facer, porque son os que están preparados co todo o material necesario para facer estes auxilios e este reparto. A día de hoxe, decirlles que temos un total de 2.400 mascarillas de diferente nivel e de diferente protección, das cales 700 eran propias, que son de un nivel superior e que foron repartidas ao personal do Concello de Grove, a Policía Local, a Garda Civil, o 061. Temos 640 que nos facilitou a Xunta de Galicia, moitas delas foron a Cofradía de Pescadores para repartir os mariñeiros porque eran mascarillas de uso alimentario e temos, como dicía antes, 1000 feitas por voluntarios. Das 2.400 mascarillas temos xa repartidas a personal do Concello, Policía Local, Guardia Civil, 061, Confraría, auxiliares a domicilio, traballadores e traballadoras de supermercados, de mercados, de farmacias, de establecementos, temos repartido 1.400. De 2.400, 1.400. Por lo tanto, temos aínda un stock de 1000 mascarillas que seguiremos repartindo durante este confinamento a todos aqueles que o necesiten. Luvas temos máis de 2000, tamén propias e donadas por parte de diferentes colectivos, e desas 2.000 luvas temos repartidas 650. Polo tanto, seguimos con disponibilidade para ofrecer material. Fundas de protección química ou fundas batas de protección, temos un total de 340, das cales 190 foron donadas por voluntarios do Grove, por veciños e veciñas do Grove, o cal temos que agradecer, e destes 340 fundas temos repartido o 50% delas. Así, pois, hai un reparto de material importante e, como dicía Javier, estamos priorizando o reparto de material a aqueles colectivos, a aquelas persoas, a aqueles traballadores que máis o necesitan porque siguen o día a día na súa actividade, desde o personal do Concello, forzas de seguridade, 061, e despois todos os traballadores, desde mariñeiros, personal da cofradía ou supermercados, traballadores de supermercados, do mercado, de farmacias, etc. Aí todo coordinado de emerxencias. Por lo tanto, aquel que necesite material xustificado, que chame o número de emerxencias que teñen aí, porque tamén llo podemos facilitar. As actividades que está facendo Emerxencias nun 70% esta semana, como dicía antes, están en repartir alimentos, en colaborar e auxiliar en asistencia social a familias que así o necesitan. Son eles os encargados de repartir
todos os alimentos e todos os materiales e, por outro lado, tamén unha labor importantísima colaborando na desinfección de rúas tanto no rural como no casco urbano. Os vehículos de emerxencia están adaptados para ir ás rúas máis estreitas e coa súa colaboración tamén estamos desinfectando todas esas rúas. En canto ás medidas de control e de seguridade, decirlles que desde a Policía Local temos posto 12 sancións en todos estes días, 12 sancións. Estamos facendo controles diarios no casco urbano e tamén na entrada do Grove. Foi moi publicado o reforzo das medidas que durante estes días, desde onte e até o luns, pero tamén todos os días, estamos facendo pola Semana Santa. Quero incidir que non hai Semana Santa este ano é excepcional, non hai turismo, non hai vacacións. Todos e todas estamos nun estado de alarma, no Grove e en calquer punto de España. E calquer punto de España non é diferente ao Grove, polo tanto, se o Grove estamos cumplindo, eu pídolle a que a calquer persona ou cidadán de fora do Grove que non pense en vir ao Grove a segunda residencia, porque hai controles na entrada do Grove e, desde logo, ademais da sanción económica, van a ter que retornar ao seu domicilio de orixen. Sei que, ademais, desde o Ministerio do Interior se está reforzando os controles de saída dos destinos de diferentes ciudadanos, pero nunca está de máis insistir e repetir, solidaridade e responsabilidade individual. O Grove non é diferente. Aquí no Grove non estamos dun xeito excepcional. E, ademais, as praias están pechadas, os espacios públicos está pechado, a hostelería está pechada e os veciños e veciñas do Grove tamén están pechados na súa casa. Polo tanto, pídolle respeto aos veciños e veciñas do Grove. Se aquí estamos cumplindo, ninguén de fora está en unha situación diferente para non cumplilo. E aí vamos a ser moi estritos e moi rigurosos. Decía a semana pasada, e agora teño que tamén aclaralo, a cuestión das roscas. Pois feitas consultas ao Ministerio do Interior, á subdelegación do Goberno, nos trasladan, e quero repetir, aclarar, roscas. Se eu vou á panadería, podo comprar unha rosca para o meu consumo na miña casa. Se quero regalarlle a rosca ao meu afillado ou a miña afillada, o que teño que facer é poñerme en contacto coa panadería que me fai a rosca e a panadería está autorizada a entregala no domicilio do meu afillado e meu afillada. Non podo pedir a rosca para que me entreguen a mí e eu levarlla ao meu afillado ou afillada. Eso está prohibido e eso se vai sancionar. Polo tanto, se poden encargar roscas? Sí. Se poden entregar aos seus afillados? Sí. Pero que non ten que facer é a panadería en cuestión. Non podo facer eu. Eu podo encargar a rosca e pedirlle a panadería que lla entregue no domicilio do meu afillado. As panaderías todas do Grove están xa informadas pola Policía Local das instruccións que teñen que levar adiante e pídolle a todos os veciños e veciñas que, por suposto, celebren a rosca, pero con estes requisitos. Podo comprala para consumila eu? Sí. Podo encargala para que a panadería a entregue ao meu afillado ou afillada no seu domicilio? Sí. Pero eu non podo levarlla. Eso está prohibido e vaise sancionar. Como lles decía a semana pasada, estamos sendo flexibles, estamos, desde logo, Guardia Civil e Policía con moita colaboración, podemos ir traballar as terras, podemos ir a sembrar, podemos facer actividades de autoconsumo, por suposto, sempre con unha xustificación e con moito control. E remato xa dicindolles que, ademais, desde o Goberno, xa estamos empezando a traballar con ideas que, por suposto, estamos abertos a todas as demais, e pasado isto, teremos reunións cos implicados do mundo do turismo, da hostelería, dos partidos políticos e, por suposto, o Goberno, pero estamos traballando desde a área de comercio, desde a área de cultura, desde a área de turismo, para intentar aportar ideas, porque tamén hai que pensar no día despois. O día despois vai a ser lento, vai a ser progresivo, non vamos a abrir as portas un día e, de repente, isto se esquece e xa volverá a vida normal. Isto, moita paciencia, porque vai para largo. Seguramente hoxe o Goberno dictamina a ampliación do confinamento hasta o día 26 de abril, polo tanto, moita paciencia. Dicía ao principio que Galicia aínda estamos na subida, polo tanto, é moi importante non relaxarse, como dicía o meu compañeiro. Sexamos moi precavidos na toma de todas as medidas higiénicas, porque isto continúa, pasará,
pero continúa. Pero en ese sentido, si estamos traballando de cara a tomar determinadas actuacións no goberno para activar novamente a economía, tendo en conta os sectores económicos do Concello do Grove, o turismo, o mar e o pequeno comercio. Dicirlles tamén que como alcalde do Grove voume sumar o alcalde da illa e estamos falando a outros alcaldes para solicitarlle a Xunta de Galicia e ao Goberno de España que non se esquezan das nosas mulleres e homes do mar en xeral, é moi importante para o Grove e para o sector de toda a costa da Ría de Arousa e de toda a costa de Galicia, polo tanto, creo que conxuntamente temos que traballar na mesma liña. E a partir de aí, e antes de rematar, abrimos ahora un turno de intervencións, de preguntas que nos podan trasladar medios de comunicación ou veciños e veciñas, que se eu ou algún dos meus compañeiros podemos contestar, por suposto, estamos á súa enteira disposición. Gracias. Trasladamos unhas preguntas da Voz de Galicia. Que están facendo aos familiares positivos? Ou se amosen síntomas, non se fan. Os que están hospitalizados, hai alguna UCI moi grave, está reforzado o persoal do centro de saúde. Bueno, a non ser que meu compañeiro me corrixa, primeiro, aqueles positivos e as unidades familiares, os familiares dos positivos, se lle dan unhas instruccións no hospital de referencia, que neste caso para nós é Montecelo. Ali lles marcan unha instrucción que aqueles casos leves positivos, que por eso están no domicilio, teñen que estar aillados nunha habitación e os seus familiares tamén teñen que estar aillados, confinados, non poden salir nin á porta. Polo tanto, en estes casos, extremen as medidas de confinamento, porque é o que teñen que facer. Dos datos que trasladaba o meu compañeiro Javier, hai 6 en Montecelo que teña eu información, e senón o meu compañeiro nos corrixirá, ningún está na UCI, todos están en planta, polo tanto, non son leves, pero están sendo tratados no Hospital Montecelo. Os outros 4 están en domicilio, son máis leves, pero as familiares, por favor, teñen que cumplir as mesmas instruccións que a persona positiva. É dicir, máis confinamento, máis aillamento e máis riguroso nas medidas preventivas. Outra pregunta tamén da Voz de Galicia. Están planteadas máis accións ou actividades no ámbito educativo das que se levaron a cabo? No ámbito educativo estamos colaborando, como decía Pilar Galiñanes, con todo o profesorado. Pilar está en total conexión cos directores dos 4 centros educativos do Concello do Grove, coas AMPAs do Concello do Grove, e, polo tanto, estamos en pleno contacto. Estamos, como decía antes, colaborando no que podemos, que é aportar tecnoloxía, aportar, ademais, fotocopias, folios, para aquel que o necesite, como decía antes Pilar, o seu teléfono, o seu correo electrónico, e en coordinación con toda a comunidade educativa do Concello do Grove estamos trasladando eso. A partir de aí, a Consellería de Educación, que é a competente en este ámbito, estamos esperando instruccións novas que nos podan dar, que se así foran, desde a Consellería e a Conselleira Pilar se pondrá en contacto con toda a comunidade educativa para informar directamente das medidas que se vayan tomando. Gracias. Trasladamos unha pregunta. Perdón. 4 colexios e 2 institutos, que cos institutos tamén estamos en contacto, que se me esquecía totalmente, ainda que eles dependen directamente da Consellería de Educación. Pilar está en contacto con eles. Polo tanto, os 4 centros educativos máis os 2 institutos do Grove están todos coordinados desde a Concellería, as súas AMPAs, para tomar as medidas necesarias. Dende o Diario de Arousa pregúntanos se o reforzo dos controis nas entradas do Grove vaise a dar todos os días de Semana Santa ou reforzarse nos festivos? Estamos reforzando, e insisto, isto é coa subdelegación de goberno, porque tanto a Policía Local, a Guardia Civil sempre, pero a Policía Local desde o estado de alarma dependen directamente do Ministerio do Interior, están coordinados con eles, estamos facendo os controles, non son controles 24 horas, son controles que aumentan as horas de control, e aí están totalmente coordinados, e se vai a manter durante todos estes días de Semana Santa. Pregúntanos tamén desde o Facebook, unha aclaración, porque circulan como moitas versións, de cantas persoas realmente poden ir nun vehículo, se sabedes esta... Persoas que poden ir nun vehículo son 2, unha diante e outra detrás na parte do copiloto, sempre con causas totalmente xustificadas.
totalmente xustificadas para acudir con algún familiar ao centro de saúde ou para poder atender porque necesitan ese apoio ou para compartir vehículo para o traballo. Pero ten que estar totalmente xustificado. Se temos un coche que teña máis capacidade, podemos meter algún pasaxeiro máis, pero sempre guardando as distancias. Pero como norma xeral, 2 persoas no coche. E unha ten que ir no posto do condutor, por suposto, e outro no lado oposto atrás. Non se pode compartir copiloto. Por lo tanto, hai que ser moi estrito porque a Policía e a Guardia Civil están parando e pode ser sancionable se non se cumplen estas medidas e se non temos unha causa xustificada para ir máis de un no vehículo. Trasladanos tamén unha veciña que di que ten segunda residencia en San Vicente, e que, bueno, que non vai a vir, evidentemente, e faixe esas preguntas. Crese capacitado para adoptar medidas reales para potenciar agora máis que nunca o sector tan importante como turístico cando non o fixo en 5 anos? A ver, estamos nun estado de alarma, estamos traballando. Aquí esta cuestión creo que trascende o de hoxe, pero desde logo non vou a entrar nas valoracións personais que poda facer cada un, porque desde logo estas son as opinións que ten cada un. Desde logo este goberno, durante estes 5 anos, agora e no futuro, vamos a seguir traballando no turismo. Creo que se están facendo cousas moi importantes e desde logo, a pesar de que algúns fan moito fincapé nunha visión pesimista do Grove, nós facemos unha visión optimista. E vou aproveitar esta pregunta para facer unha reflexión en alto. Este estado de alarma, esta pandemia do coronavirus, nos ten que levar a todos a unha reflexión importante. E esa reflexión importante é, primeiro, que estamos facendo o ser humano con nós e entre nós. Segundo, que estamos facendo co medio ambiente e a natureza. Por lo tanto, no Grove creo que temos a potencialidade, primeiro, en recursos humanos, solidaridade entre todos nós. Temos que cambiar a forma de pensar e creo que ten que prevalecer o humano sobre o económico, o ser humano primeiro e o económico, pero entre o ser humano e o económico está a natureza. E a natureza nos está marcando un camiño. Por lo tanto, pasada esta pandemia, o turismo e todas as actividades económicas seguramente van a ter que contemplar o medio ambiente e a naturaleza como un parámetro clarísimo de presente e de futuro. E aí o Grove temos ventaxas respecto a outros concellos. O Grove temos unha paisaxe, un medio ambiente e unha natureza que nos van a permitir diferenciarnos e temos que ter claro que ese é o camiño de futuro. Por lo tanto, eu espero, confío, e esta é unha valoración miña política, que todos, absolutamente todos, como sociedade, aprendamos un pouco desta situación. Que pasado isto, ao mes, ou 2 meses pasado isto, todo siga igual e non aprendamos ninguna lección porque estamos abocados a repetir e a fracasar. Esperemos que esta lección funcione e eu creo que o fundamental é que a natureza nos está dando unha voz de alarma moi importante. Nesta liña, refírense, pregúntanos a accións asustadas á situación actual para a recuperación do sector dunha crise sen precedentes, non accións para 15 días de outubro, porque os datos vos dos últimos anos, exceptuando outubro, son froito do traballo do sector. E a todo isto dar as gracias por estas sesións de internet. Claro que o traballo e os resultados do turismo é do sector. Lóxicamente, eu sempre digo, políticamente, o convencemento deste goberno é que o goberno, a política, ten que estar para crear os marcos necesarios para o desenvolvemento económico. Pero quen xenera economía, quen xenera actividade, quen xenera o emprego, son os empresarios e as empresarias deste país e desta vila, do Grove, por suposto. Nós temos que axudar, temos que ter a intelixencia para axudar aos nosos empresarios e empresarias a salir adiante. Ahora, nadie pode discutir que o Grove é un referente turístico e ás veces creo que aquí no Grove non temos a idea que se ten fora do Grove do que realmente é o Grove. Fora nos poñen como exemplo turístico e aquí ás veces parece que non acabamos de creelo. Pois eu si creo no Grove, no sector turístico do Grove, e somos referentes en moitísimos ámbitos que ao mellor hoxe non son o caso, pero que estaremos en disposición de trasladar. O Grove é un referente turístico e vamos a seguir sendo. A partir de aí, por suposto, a Festa do Marisco claro que é un referente. Ningún concello de Galicia inviste tanto nunha actividade turística como o Concello Grove en termos relativos. Máis do 6% do orzamento municipal, 6% do orzamento municipal se vai á Festa do Marisco. Quixera saber outro concello de calquer nivel e categoría
que en Galicia fagan unha inversión tan importante. E, ademais, todos alaban o traballo porque en outubro somos capaces de ampliar a capacidade estival. Pero ahora non é o momento de discutir iso, ahora é o momento de traballar conxuntamente para sacar adiante iso. E eu tamén quero decir, e quero falar claramente, as capacidades económicas do Concello de Grove en axudar aos autónomos, ao pequeno comercio, son moi limitadas. Aquí, realmente, quen ten que tomar medidas importantes e trascendentes é o Goberno de España e a Xunta de Galicia. Son os dous, digamos, niveis de administración e de goberno que teñen realmente unha capacidade moi importante de axudar. E eu, desde aquí, este goberno sí que apoiamos as axudas principalmente aos autónomos, que son unha base moi importante de toda a economía de España. E eu creo que hai que tomar medidas moi importantes de axuda directa aos autónomos de todo este país, porque van a ser tamén axudas aos autónomos do Grove e ao pequeno comercio. Desde logo, como dicía antes, estamos preparando actividades post-estado de alarma para axudar ao comercio local, para axudar a hostelería, pero xa falaremos conxuntamente. Pero eu aquí sí que reclamo axudas, porque se fala da posibilidade de bonificación de impostos de aplazamento, ou aplazamento suspensión que outros concellos ou outras administracións están tomando. Hai que ter unha cousa: aplazar ou suspender supón que non pago hoxe, pero que pagarei mañán. Non nos vayamos a encontrar todos que pasemos todos os impostos aos autónomos, aos comerciantes, aos veciños, todos no mes de decembro, e que de repente teñamos unha factura de impostos que non podamos afrontar. Eu creo que isto hai que tomalo con consideración, pero principalmente aquí as ferramentas políticas e económicas tenas o Goberno e a Xunta de Galicia. E eu sí que desde aquí reclamo aos dous que acórdense moito de as necesidades dos traballadores e traballadoras, dos autónomos, que son unha base moi importante da economía, e, por suposto, despois das grandes empresas. Unha persona que nos fai unha pregunta a través do Facebook de Todo Grove, que se presenta como militante do Partido Popular. Pregúntanos, por que minte cando di que está en contacto co resto dos grupos políticos, cando en realidad non é así? Non sería máis adecuado nestes tempos contar co apoio de todos? Se solicitou por parte da oposición que se incluyeran a lo menos os portavoces dentro do Comité de Seguimento da crise do COVID-19. E hasta a data siguen esperando. Vamos a ver, primeiro, o Comité de Seguimento tuvemos unha reunión. Eu lle dixen aos voceiros e voceira dos diferentes grupos políticos que participarían en elo, pero non estamos tendo máis porque nos estamos comunicando, estamos sendo moi estritos nós tamén no confinamento, somos os primeiros que temos que dar exemplo, e estamos tendo reunións telemáticas e de grupos. En segundo lugar, ao Goberno lle toca gobernar, ao Goberno lle toca tomar decisións. As decisións estámoslas tomando semana a semana, día a día, e é a noso deber como Goberno. Desde logo, informar, pero estamos informando a todos das posibilidades, e desde logo toda a colaboración e a participación que queran facer os partidos políticos, as propostas que queran trasladar, desde logo tamén teñen os nosos contactos para facelo. En ese sentido, non é o momento de facer política, é o momento de colaborar, de participar e de tomar decisións. Nos corresponde a nós porque en este momento somos nós o que temos o Goberno do Concello de Grove. Así o faremos, pero desde logo eu pedireille a súa colaboración e participación en aportación de ideas de cara ao posterior, porque a día de hoxe estamos tomando as medidas en base a que nos pasan o Ministerio, o Goberno, a Xunta de Galicia, a FEGAM, e en base a eso vamos traballando e vamos tomando decisións. Pero haberá tempo de colaborar, e aí creo que vamos a estar todos, ou debemos estar todos no mismo barco. Gracias. Quedanos dúas, seguimos rematando. Outra pregunta. O alcalde e concelleiro liberados teñen pensado baixarse o sueldo tal como fixeron outros alcaldes de outros municipios? Pois miren, en este sentido de baixada e da crítica aos sueldos políticos, eu sempre teño unha visión, non sei se particular, pero non teño ningún problema en trasladarlla. Me parece que aquí hai moita demagoxia e hai moito populismo. Certo é, e non podemos ser insensibles ás dificultades económicas que moitos ciudadanos e ciudadanas están pasando. Pero non é menos certo, e eu falo polo que coñezo. E o que coñezo é o traballo dos meus compañeiros e compañeiras e do meu mesmo. E podo lle decir que o soldo que podan estar cobrando os meus compañeiros e compañeiros está máis que xustificado. A nivel municipal, todos estamos traballando, todos seguimos día a día con reunións, con traballos, con órdenes, con correos electrónicos, pois seguimos no posto de traballo, estamos traballando. E se me preguntan personalmente, quero dicirlles que eu durmo en ese ámbito moi tranquilamente, teño a conciencia moi tranquila. Creo
que sinceramente o salario que ten o alcalde do Grove está acorde coa responsabilidade que estamos levando adiante. Non se trata de que sona moi ben, eu xa sei que sona moi ben, que os políticos rebaixan, e eu creo que a Xunta de Galicia e o Goberno de España están traballando, me consta, porque sei o que é gobernar e o que é tomar decisións, e me consta que están traballando moito, e ao mellor isto será para outro debate, pero fagamos unha reflexión, que sí, que parece que os políticos cobran tanto, pero comparado con que? Porque hai determinados postos de traballo ou determinadas actividades que cobran 5 veces máis do que cobra un político. É dicir, eu sempre me quero comparar cos demais, nos de menos, e nós políticamente nos temos que comprometer a que aquel que non ten recursos teña recursos, e o que ten un salario mínimo teña máis salario, e activar a economía e generar economía para que todos teñamos un salario que nos permita vivir decentemente. É iso o que temos que traballar e o que temos que aspirar, e aí temos que xuntar política e economía para elo. E, por suposto, intentar que a nosa responsabilidade é que todos vivamos mellor, que deso se trata. Deso se trata. Ahora, reducir os salarios pode ser algo que poda sonar moi ben, pero realmente a eficacia que ten, aquí estamos para intentar resolver problemas, e en eso temos que traballar. Aquí no Grove non nos vamos a rebaixar os salarios, porque lles digo, xa non é que cobren moito, pero o que cobran o teñen totalmente merecido, e en ese sentido si son un férreo defensor de que todo aquel que traballa ten que cobrar un salario. E lle podo garantizar que os membros do Goberno do Grove están traballando e en ese sentido teñen merecido un salario, como calqueira de vostedes. O que lle dedica horas e horas e horas a unha actividade ten que ter unha recompensa económica, e eu creo que iso vamos a aportar todos. En ese sentido, eu sempre son claro, pódese compartir ou non as miñas opinións, pero estou moi convencido do que digo, porque o vivo en persona e porque sei o que están traballando os meus compañeros e compañeiras. E a maioría dos políticos que teñen ahora mismo responsabilidades de tomar decisións, lles podo garantir, Xunta de Galicia, Goberno ou calquer outro mineral de administración, podo dicir que teñen compensado o salario. O problema non é o salario dos políticos, o problema é darlle solución á economía, á sociedade e a este país, que é moitísimo máis importante, que todos teñamos oportunidades económicas. Ben, nos chegan moitas a través de YouTube que podemos condensar en unha, que é o tema das mascarillas. Aquí, ao mellor, non sei se o Concello de Sanidade sería a persona para contestar. Nos fan moitas preguntas polo tema de mascarillas, si sabemos a día de hoxe si se vai a implantar esa obrigatoriedade que está salindo nos medios de ter mascarillas, andar pola calle con mascarillas. E tamén nos preguntan que, bueno, que onde se mercan as mascarillas, porque ahora mismo nas hai. Tamén nos preguntan si sería ideal que a Policía Local ou Emerxencias tivera mascarillas por si a xente ñas pide, porque moitas veces os servicios sociales ou o Concello está pechado en determinados horarios, e basicamente todo o tema das mascarillas. Tamén nos preguntan si na casa con xente de risco é necesario tela. E, bueno, pois eso, xente nos está preguntando basicamente en YouTube que non hai acceso a mascarillas, porque todos falamos moitos delas, pero... Entonces as preguntas unha a unha, porque así todas xuntas igual se me queda alguna. Vamos a ver, sobre si vai ser implementada a obrigatoriedade de uso de mascarillas nas rúas. Fálase, non hai, polo de agora, ningún tipo de normativa que o obligue. Si eu penso que sería aconsellable, sí, creo que sería aconsellable, sobre todo porque a mascarilla, sobre todo as mascarillas que estamos utilizando, tanto as mascarillas quirúrxicas como as propias mascarillas que están sendo feitas como se chama, por particulares aquí no Grove, o que fan é protexer os demais dun posible contagio desde nós. O sea, non nos protexen solamente a nós, é que esas mascarillas o que fan precisamente protexer os demais. Unha mascarilla quirúrxica o que fai é protexer as persoas cos que nós estamos falando, se nós a levamos posta, de que non se contaxe se nós temos síntomas ou se nós somos uns potenciais, entre comillas, contagiadores. Lóxicamente, o uso generalizado destas mascarillas debería de levar asociado outra cousa, que sería a disponibilidade para todo o mundo desas mascarillas. Decirlle ou obligar a toda a xente a que leve unha mascarilla cando sai á rúa, se non ten maneira de conseguila, non tería sentido.
Unha cousa máis que me gustaría dicir como se chama do uso das mascarillas. Sabemos, e porque vemos polas rúas que hai persoas que hai no Grove, pois afortunadamente para eles conseguiron mascarillas FFP2, que son estas mascarillas con maior nivel de protección e con válvula. Recordar que esas mascarillas protéxennos a quen a leva posta, neste caso é o contrario, protexen a quen leva posta de non ser contaxiado, pero ao levar válvula, o aire que sae desa válvula non sae filtrado. Co cal, se unha persoa usa unha mascarilla FFP2 con válvula, ele está protegido, pero se ele ten síntomas, pode ser potencial contaxiador. Co cal, o que sí se está recomendando é, por encima desta mascarilla FFP2, poñer unha mascarilla quirúrxica para non só estar protegidos, sino protexer os demais. Quedaba algo máis por... A disponibilidade do Concello para xente que poida necesitar unha casa con xente maior, si pode chamar e pedila. A ver, si estamos convivindo con unha persoa que sea vulnerable, sería recomendable, si se pudera conseguir, usar esa, como se chama, unha mascarilla de protección, pois é unha mascarilla quirúrxica para limitar na medida do posible o contacto aéreo con esa persona e a posibilidade de contaxiala. As mascarillas, tal e como falamos antes, tanto eu como alcalde, as mascarillas, ahora mesmo temos un stock máis ou menos importante, pero que o que se está facendo con elas é priorizar a que enseña a sanidade dentro das posibilidades de contagio que poida haber ou da perigosidade de que unha persoa se contagie. Ojalá tivésemos, pois, en vez de, como decíamos antes, 1000 mascarillas, que puderamos dispor de 30.000 mascarillas quirúrxicas para poder ter non só unha para cada un, sino para varios días. Pero o que falábamos, unha das frases que dixen antes, ahora mesmo, o que temos que facer é basearnos un pouco nas existencias. Si chegan máis disponibilidades, si pode haber un momento onde teñamos outra vez nas farmacias mascarillas quirúrxicas disponibles, sería o ideal. Neste momento, as que hai, o que se vai a facer é priorizar en quen máis as necesite a súa entrega. Ben, para rematar, isto é unha pregunta que quizá debería responder a alguén dos Sergas, que son quen levan estes datos, pero, bueno, como médico, pois, bueno, a facer, por si acaso ten coñecemento concelleiro, como médico que é. Dos 10 casos detectados de contagio, sábese cal é a orixen deste, e, por outro lado, están controladas as eventuais liñas de transmisión dos mesmos? Vamos a ver, a nosos datos que se nos dan oficiais son datos totalmente asépticos. Que quere dicir con asépticos? Son datos que non nos din nin quenes son as persoas que están contaxiadas, nin como chegaron a ese contagio, son simplemente cifras. As cifras son as que demos antes, por rumoroloxía, lóxicamente, somos un pobo pequeno onde todos nos coñecemos e todos oímos de onde pudo vir un caso ou de onde pode vir o outro. Nos primeiros casos era máis simple, agora xa con 10 casos empeza a ser máis complicado, pero a nós oficialmente non se nos dan datos sobre nin quen nin como, sino simplemente cantos. Estas, bueno, tendrán varias preguntas por rematar, tamén, bueno, creo que está explicada, pero un matrimonio pode viaxar no mesmo vehículo, se non, cal é o motivo? O motivo é que está prohibido. Basicamente é eso. Un matrimonio pode viaxar no mesmo vehículo. Claro, eu entendo, e xa moita xente non lo ten trasladado. Claro, se eu convivo con esta persoa todos os días e comemos xuntos na mesma casa e non estamos utilizando ningún tipo de medida de protección entre un e outro, por que a hora de sair da casa non podemos sair xuntos? Pois porque implantáronse unhas medidas de contención que din que non, e temos que facer caso das medidas que se puxeron desde o Estado. Que eso nos poida parecer máis lóxico ou menos lóxico, entendo. Ahora, se son as medidas que están implantadas, son as que debemos de atender. Moitas gracias. Rematamos a quenda de preguntas. O alcalde quere rematar. Sí. Ben, pois xa para rematar, quería deixar para o final o apartado de agradecementos. Como dicía antes, somos un pobo, temos uns veciños e veciñas exemplares. Quero agradecer a responsabilidade e a solidaridade de todos os veciños e veciñas do Grove. Estades dando un exemplo do confinamento, do cumplimento das instruccións, do estado de alarma e do confinamento. E iso é causa
de verdad, de estar todos orgullosos da vila en que vivimos e dos veciños e veciñas que temos, porque en ese sentido sí é certo que a expensas de algunha excepción todos e todas estamos cumplindo de forma estricta. En ese sentido quero darlle as gracias moi directamente ao personal do Concello do Grove, funcionarios, traballadores e principalmente os operarios que estánse comportando e están acudindo aos seus postos de traballo para facer posible levar mellor todo este proceso de confinamento. As forzas de seguridade, Guardia Civil e Policía Local, moi especialmente emerxencias, como dicía antes, están capitalizando, están centralizando todas as actuacións, todos os donativos, todos os produtos materiales e están facendo auxilio ás familias que para nós ahora mismo é o máis importante de todo. Quero darlle as gracias a todo o personal sanitario por este esforzo en primeira liña que están facendo desde o Centro de Saúde do Grove a todo o personal que están en hospitales e que están facendo posible que esta pandemia pouco a pouco vayamos todos superando. Quero darlle un agradecemento aos traballadores e traballadoras destes establecementos que están abertos, principalmente os que nos están suministrando, claro, produtos de primeira necesidade, traballadores e traballadoras do mercado municipal, dos supermercados, das tendas de barrio, das farmacias e de todos os establecementos que están abertos, que nos estades facilitando a vida, que nos estades facendo posible que isto sexa máis levadeiro, que nos estades suministrando de alimentos, de medicamentos ou de produtos de primeira necesidade. Gracias, porque desde o primeiro día seguides traballando arreo para que todos podamos obter eses produtos. Por suposto, moitísimas gracias a todos os voluntarios e voluntarias na produción de mascarillas, no axuda a domicilio que estades facendo. Como dicía antes, máis de 65 personas voluntarios e voluntarias na produción de mascarillas, na asistencia a domicilio. Gracias enormes. Gracias aos rapaces e rapazas que estades levando, como ben podedes, ben decía a miña compañeira, este confinamento na casa. Sabemos que a maioría de rapaces e de rapazas non saliron ni á porta da casa durante estes 20, 21 días. Iso é para sacarvos o sombreiro. Moitísimas gracias a todos vos. Moitas gracias a todos os pais e nais que estades, ademais, colaborando nas labores educativas, formativas e, por suposto, estades dando un exemplo a todos nós. E, por último, igual que decía o sábado pasado, volvo a repetir, todos salimos ás 8 da tarde a aplaudir a todo o personal sanitario, pero hoxe é sábado, e igual que o sábado anterior, eu lles pediría a todos os veciños e veciñas do Grove que se aplaudan a sí mismos, que lles den un aplauso moi grande a todos os veciños e veciñas do Grove polo exemplo, pola solidaridade e pola responsabilidade. Que hoxe ás 8 da tarde nos acordemos dos familiares que fai días que non podemos abrazar, que non podemos bicar, e ademais tamén dos nosos amigos e amigas que levamos moitos días e semanas sin poder velos, sin poder compartir con eles un momento, un rato, unha conversación físicamente. Polo tanto, o aplauso para todos vos. Isto se vai a superar, volveremos a abrazarnos todos, volveremos a bicarnos todos, pero ahora é o momento da solidaridade e da responsabilidade individual. En nombre de todo o Goberno do Grove, veciños e veciñas, moitas gracias polo que estades facendo. Sodes un exemplo e tendes que estar moi orgullosos do que sodes, porque estades facendo algo totalmente excepcional. E por iso, trasladar o agradecemento. Aplauso xas 8 da tarde para todos vos. Moitísimas gracias, moita forza, moito ánimo, entre todo, vámolo a superar, pero o máis importante, queda na casa. Moitas gracias e bons días.